Como nacionalista que son, a mí me gustaría moito que hubiera unha unidade das forzas nacionalistas e que estuveran unidas, estupendo. Pero creo que eso non sería suficiente a día de hoxe. O necesario é que haxa un proceso cidadán de base, na que, por suposto, os partidos teñen que participar e estar en primeira línea. Que Galicia teña un grupo parlamentario propio no Congreso dos Diputados, que a legislatura que sen por diante é fundamental para Galicia como país. Candidatura galega. Nos o que creemos é que ten que ser unha candidatura galega definida aquí con criterios de país. E se hai forzas que teñen o centro de decisión en Madrid e deciden participar aí? Si non decimos tales siglas sí ou tales siglas non. Nos o que decimos é que ten que ser unha candidatura galega con personalidade xurídica propia, polo tanto, definida en Galicia, non subordinada a outras candidaturas estatais, que vaya coa idea de conformar un grupo parlamentar propio, non subordinado a outros grupos parlamentares en Madrid, que vaya a defender, sobre todo, os intereses inmediatos e estratégicos de Galiza, e que defenda o carácter de Galicia. O que pretendo é que BNG, Anova, Esquerda Unida, Compromiso por Galiza, a Ciudadanía Activa, as candidaturas de Unidade Popular, se artellen nesa gran alternativa e pegamos unha pancada de 1000 demonios. Non é que igualemos ao PP, eu confío que o PP baixe do 5%. Determinados comicios, como son horas xerais, temos que tender a determinado tipo de confluencia para que Galicia estea ben representada nas Cortes Españolas. Eu, por exemplo, se falamos claramente, eu sentiríame moi cómodo en un pacto con o BNG, por exemplo, sentiríame absolutamente cómodo para representar a Galicia nas Cortes Españolas, con Anova tamén. Con Esquerda Unida non tería demasiado problema cos seus matices, agora eu baixo a marca Podemos únicamente non me vexo. Que empezar. A primeira fase que é o Día da Patria Galega e unha segunda que se hai lógico consecuencia, entón, pois estarmos todos dispostos a ir xuntos. A mí me parece que o criterio máis importante é o da unidade. O das siglas, e isto, eu non estou polo labor desto de pensar que as cousas aparecen pola cidadanía, é un fraude. É un fraude. É dicir, a mí o que me parece que nos toman de coña como se fóramos xente infantil en unha sociedade que debía de estar moito máis madura nese aspecto. Con o obxectivo de que todos...